Con boas, moita expectativa, moitas ganas de que, bueno, xa que faltan poucos días comece a competición. Bueno, a ver si podemos dar un bo nivel como pensamos que temos, ¿no? A verdade é que a xente está moi ilusionada, corpo técnico, xogadores, bueno, un pouco as gañas de facelo ben e as gañas de representar ben a Galicia, ao fútbol aficionado galego, con toda a intención do mundo de tratar de estar na seguinte fase. Sí, máis que polos que están, porque penso que todos os que están aquí merecen estar. Sí que é certo que hai xogadores que, bueno, nesta ocasión nos tocou, pero que fixeron pois os mesmos méritos, non? Pero por, bueno, un pouco por determinadas ou por pequenas decisións fixemos este grupo, creo que é un grupo importante, pensamos en eles, pensamos tamén nos que se quedaron, que nos axudaron sempre a mellorar, e que, bueno, esperamos que, se todo sai ben, pois no mes de decembro comenzaremos outra vez a preparar a seguinte fase, pero primeiro vamos con esta, repito, estamos contentos co grupo que fixemos e esperamos que todo nos saia ben. Decidir casi seguro como estos anos precedentes con pequenos detalles, non? Un gol a favor, arriba ou abaixo pode determinar todo, o día que nos toque, o día que temos que estar ben en todo, ter a fortuna de ser moi sólidos atrás e permitir pouco ao rival e na medida do posible chegar e meter, non? Pero estes pequenos detalles que falamos, un gol te pode dar a clasificación, os goles de finales de partido te poden dar a clasificación, bueno, intentamos dedicarlle o seu tempo a cada un destes asuntos e esperamos que todo vaya ben.